queremos grabar voz o mellor que traballemos nun novo proxecto. Así que iríamos a Ficheiro, Novo. Para grabar voz, só temos que darlle a grabar. Isto é unha pista de audio con voz. Isto é unha pista de audio con voz. Isto é unha pista de audio con voz. Para parar, só temos que darlle a stop. E escoitamos. Isto é unha pista de audio con voz. Isto é unha pista de audio con voz. Isto é unha pista de audio con voz. Para traballar con esta voz, deberíamos eliminar o ruído intermedio, porque só molesta. Primeiro seleccionamos as partes que non interesan e despois iríamos a editar eliminar. Non esquezamos ampliar ben para ver ben onde cortamos. Isto é unha pista de audio con voz. Isto, a voz que gravamos sempre é mellorable se metemos un efecto. Primeiro seleccionamos e despois imos a efecto, volume e compresión, normalizar. Lle damos a aplicar e vemos que automáticamente a forma de onda é máis amplia. Por tanto, escoítase mellor. Isto é unha pista de audio con voz. Isto é unha pista de audio con voz.